O acondicionamento da senda peonil que dá acceso ao petróglifo da Pedra das Cabras segue a dar que falar. O Concello de Ribeira, promotor da obra, saiu ao paso das críticas da Asociación en Defensa do Patrimonio de Galicia, que cualificou a obra de aberración. Pola contra, a Administración local defende que se trata do mantemento dun camiño que se atopaba en moi mal estado. É unha actuación de mantemento dun camiño público para evitar o seu deterioro e tamén para facer que a Pedra das Cabras sexa un lugar accesible para que calquera persoa que teña mobilidade reducida pois poida chegar até ese punto patrimonial, non? Eu creo que esa preocupación que veu por parte das redes sociais puido ser debida a que había xente que malinterpretou esa actuación e puido pensar que íbamos pavimentalo, non? Nada máis lonxe da realidade. O alcalde insiste ademais en que se están a utilizar materiais respetuosos co medio como terrazo natural para evitar o impacto na contorna desta zona de gran valor arqueolóxico. É unha obra completamente respetuosa co medio natural, non estamos facendo nada que non se tivera feito en ocasións anteriores, ca única salvedade que para evitar que ese terrazo que lle estamos botando ao camiño para evitar que se disperse e que a obra continúe moito máis tempo, pois estamos poñendo uns bordiños de granito, non? É a única actuación pois que pode ser allea ao entorno, pero que é unha cuestión completamente estética, non temos constancia de que haxa ningún tipo de afectación patrimonial, estamos preservando toda a zona dese ben arqueolóxico que temos no noso concello e estámoslo poñendo en valor, non? A actuación conta con todos os permisos e informes que avalan a súa idoneidade e contribuirá a facilitar o acceso a un dos xacementos máis senlleiros de toda Galicia.